23 anos. Aída Alonso Iglesias, viguesa de Valadares, rompe moldes como rapeira. Acaba de sacar novo disco, Facer o que quero. E falamos con ela dun xeito curioso. Escoitamos un tema e soubemos das súas inquedanzas e maneira de pensar. Este é o resultado. E o vento soa, e o tempo boa, non sei outro a clima boa, non quedo soa. Se acorda toa, a nota soa, a feita a vivir a toa. Non hai ren que me doa, chego na mesma soa, chegando ben aloha. Volo sentir de noso, que te chama e chamoa. A miña berberrixa como unha podoa. Cada ver... Unha mistura de experiencias do día a día, de cousas, de pensamentos, de vivencias, de momentos e unha especie de crónica do meu día a día. Pode ser unha canción de amor, se si queres transmitir amor, pode ser unha canción de odio, se si queres transmitir odio, pode ser unha canción do que ti queras transmitir, no momento que ti o queras transmitir, sempre que sea un sentimento que sea real. Son que ten soa, son verbas que fuxen o ar, unhas que berran e outras que non queren soar, e a imaginación e a que quere voar, e soa boa, e boa boa soa. Miña propia forma de protestar non é queimar nada, sino ser eu mesma e aportar, digamos, o meu graniño de arena e o que creo que se todos aportáramos, pois poderíamos cambiar algo. Irei a lem se fico soa, cuya do reloxo boa, o tempo non perdoa, xa a luz o cuarto, luma coma a eoa, inda que o día medra, esta canción é noa. Eu non o miro como rebeldía, pero quizáis pode parecer, quizáis un acto de rebeldía, pues, nun momento e nun momento e nunha situación e nunha sociedade onde todos estamos acostumbrados a facer o que nos mandan facer, a cantar cancións ou solo de amor ou solo do que nos mandan, e a facer as cousas que nos dicen que temos que facer. Entonces, posiblemente ser un mesmo, ser natural e decir o que un quere, pode parecer un acto de rebeldía, cando realmente non o é. É un acto de ser un mesmo e expresarse naturalmente. Que xa nua sobre esta folla para que me oa, xa non hai xaga que me doa. Se perdeu muitísimo de hip hop e a mí me dá muitísima pena, porque eu conocí nun momento onde estaba moi en auxe. Pero todo depende de como se organice. De todas formas, a mí tampouco me preocupa, porque para mí tampouco é, non quero que sea un medio de subsistencia, non quero ter que facelo para vivir, me gustaría poder facelo para sobrevivir, como digo eu. Son verbas que puxen o ar, unhas que berran e outras que non queren soar, e a imaginación é a que quere voar, e soa boa, e boa boa soa. Son verbas que puxen o ar, unhas que berran e outras que non queren soar, e a imaginación é a que quere voar, e soa boa, e boa boa soa. Creo que si realmente estás alegre, estás moi feliz, estás inspirado, e si estás triste realmente tamén estás moi inspirado. Pero sí que a tristeza, os problemas e as preocupacións e todo iso, sí que iso sempre toca. E o vento soa, e o tempo boa, non sei outro a clima boa, non quedo soa. Se acorda toa, a nota soa, a feita a vivir a toa. Non hai ren que me doa, chego na mesma soa, chegando ben aloha.